Capítulo 19. Entón Pilato colleu a Xesús e mandouno azoutar. Os soldados, tecendo unha coroa con espiños, puxéronlle na cabeza, vestíronlle un manto de púrpura e, inclinándose diante del, dicíanlle: «Salve, rei dos xudeus!» e dábanlle labazadas. Pilato saíu outra vez fora e díxolles: «Mirade, tráievolo fora, para que vos decatedes de que non atopo nel culpa ningunha». Entón saíu fora Xesús, levando a coroa de espiños e o manto de púrpura. Pilato díxolles: «Velaquí o home». Cando viron, os sumos sacerdotes e os gardas berraron: «Crucifícao, crucifícao». Pilato respondeulles: «Colledeo vós e crucificádeo, que eu non atopo culpa nel». Os xudeus replicaron: «Nós temos unha lei, e conforme a lei debe morrer, por se facer fillo de Deus». Cando Pilato oíu estas palabras, colleu moito medo, entrou outra vez no pretorio e preguntoulle a Xesús: «De onde es ti?» Pero Xesús non lle deu unha fala. Entón Pilato insistiu: «Comigo non falas? Non sabes que teño poder para soltarte e poder para crucificarte?» Xesús respondeulle: «Non terías ningún poder sobre min se non cho desen de arriba. Por iso, o que me entregou a ti ten maior pecado». Despois disto, Pilato procuraba liberalo, pero os xudeus berraban: «Se soltas a ese, non es amigo do César. Todo o que se fai rei oponse ao César». Pilato, oídas estas palabras, levou para fora a Xesús e sentouno no tribunal, no sitio nomeado o Lousado, en hebreo Gábata. Era o día da preparación da Pascua, alá contra as 12 do día. Díxolles os xudeus: «Velaquí o voso rei». Pero eles berraban: «Fora, fora, crucifícao». Pilato preguntoulles: «Pero como vou crucificar o voso rei?» Os sumos sacerdotes insistiron: «Non temos máis rei co César». Daquela entregóullelo para que o crucificasen. Entón colleron a Xesús. Cargando el mesmo coa cruz, saíu para o lugar chamado da Cabeira, que se di Gólgota en hebreo. Alí o crucificaron, xunto con outros dous, un a cada lado, e Xesús estaba no medio. Escribiu Pilato un título e puxo na cruz. O escrito era: «Xesús o Nazareno, o rei dos xudeus». Moitos dos xudeus leron este título porque o sitio onde Xesús foi crucificado estaba cerca da vila e estaba escrito en hebreo, latín e grego. Os sumos sacerdotes dixeronlle a Pilato: «Non escribas o rei dos xudeus, senón que el dixo: son rei dos xudeus». Pilato respondeu: «O escrito, escrito está». Entón os soldados, cando crucificaron a Xesús, colleron a roupa del e fixeron 4 partes, unha para cada soldado e máis a túnica. Era a túnica sen costura, tecida dunha peza de arriba abaixo. E falaron entre eles: «Non a rachemos, sorteémola a ver a quen lle toca». Así cumpriuse a escritura que di: «Repartiron entre eles a miña roupa e sortearon a miña túnica». Tal fixeron os soldados. Ao pé da cruz de Xesús estaba a súa nai e a irmá da súa nai, María a de Cleofás e máis María a Magdalena. Xesús, vendo a súa nai e, onda ela, o discípulo a quen amaba, díxolle a nai: «Muller, velaí o teu fillo». Despois díxolle o discípulo: «Velaí a túa nai». Desde aquela hora, o discípulo acolleuna con el. Despois disto, sabendo Xesús que xa estaba acabado para que se cumprise plenamente a escritura, dixo: «Teño sede». Había ali un xerro cheo de vinagre. Entón, atando unha esponxa empapada de vinagre a unha cana de hisopo, achegáronlle a boca. Cando probou Xesús o vinagre, dixo: «Está cumprido». E, inclinando a cabeza, entregou o espírito. Entón os xudeus, como era o día da preparación, para que non permanecesen os corpos na cruz durante o sábado, pois era grande aquel día de sábado, rogáronlle a Pilato que lle rompesen as pernas e os retirasen. Viñeron logo os soldados e rompéronlles as pernas o primeiro e máis o outro que crucificaran con el.
Pero chegaron onde Xesús, como o viron xa morto, non lle romperon as pernas, senón que un dos soldados traspasoulle o costado cunha lanza, e no instante saiu sangue e auga. Quen o viu dá testemuño, e o seu testemuño é verdadeiro. El sabe que di a verdade para que tamén vós creades. Porque isto aconteceu para que se cumprise a Escritura, non lle crebarán oso ningún. En outro lugar di, a mirar para quen traspasaron. Despois disto, Xosé o de Arimatea, que era discípulo de Xesús, aínda que as agachadas por medo dos xudeus, rogoulle a Pilato que lle deixase retirar o corpo de Xesús. Pilato accedeu, foi e retirou o corpo. Foi tamén Nicodemo, aquel que primeiramente viñeron de Xesús de noite, levando unha mestura de mirra e áloe de case 100 libras. Colleron o corpo de Xesús e, segundo é costume sepultar entre os xudeus, enfaixárono en panos con aromas. No sitio onde crucificaran a Xesús había un xardín, e no xardín un sepulcro novo que aínda non usara ninguén. Puxéronlle alí a Xesús por mor da preparación dos xudeus, pois o sepulcro estaba cerca. Pasha